Bueno, pois hoxe como vai bo tempo e non temos que cociñar para o vídeo que imos facer, trouxenvos fora o meu chiringuito automontado. Imos ver un pouquiño neste vídeo como podemos sustituir a carne. Seguro que a maior parte destes produtos xa os coñecedes, e haberá xente que os coñeza a todos e que non lle vexa sentido a este vídeo. Sobre todo pensando na xente que se inicia e que está preocupada por adquirir a suficiente proteína na súa dieta, que é sempre un pouco a besta negra que se nos achaca aos veganos e ás veganas de que non comemos a suficiente proteína. Bueno, pois imos ir pouquiño a pouco vendo. Xa vos pido por anticipado disculpas porque fai bo tempo e as desbrozadoras andan a 1000 por hora, así que haberá certo ruido de fondo. Imos comezar polo máis común, o máis coñecido, que é a soia texturizada. Hai moitísimas marcas de soia e a verdade é que tanto a consistencia como o sabor pode variar bastante. Outra cousa que varía é o tamaño do corte, sí? Xa polo ruido sentides que é moi seco, entón isto non se pode cociñar así, sempre se mete en auga. Normalmente recoméndase que se aproveite esa hidratación para tamén darlle sabor, porque ten un sabor non moi marcado, máis ben neutro. Por exemplo, pois cociñada con verduras, así guisada, vai moi ben xunto con algún arroz para encher cabaciñas, berenxenas. Bueno, pois infinidade de pratos. Vindo ao outro extremo da mesa, temos a quinoa. A quinoa forma parte da dieta das persoas vegetarianas dende sempre. É un cereal e aquí temos un paquete, por exemplo, empezan a comercializarse xa fora das tendas especializadas, non? Xa non hai que ir a unha tenda de comida especial, a unha tenda naturista, empeza a velo tamén de marcas de toda a vida, de arroz. E despois hai isto que é interesante tamén, que mestura grauciños de soia con 3 tipos de lentella e faise moi rápido. Entón, isto, bueno, aparte teñen outras combinacións. Podeste cansar de comer quinoa, lentellas, fabas, etc, etc, pero temos unha maravilla que é as pastas feitas non con trigo, ou por lo menos non con trigo normal de toda a vida, sino pastas feitas con fariñas de legumes, non? E aquí temos esta que é 100% guisante, e aquí temos unha de garabanzo, como di a miña mai, de garabullos, que é deliciosa. Como vos digo, empeza a haber marcas un pouco máis baratas que a están comercializando, non? Porque, por exemplo, estas, que son riquísimas, pero teñen un prezo bastante elevado para, bueno, o que é a miña opinión, vaya. Bueno, xa o feito de que estea escrito en lingua estranxeira indica, bueno, que normalmente esas cousas van acompañadas dun prezo máis elevado porque non son feitas aquí, non? Temos tamén o liño dourado, que creo que xa mencionamos noutro vídeo de introducción á cociña vegana. E tamén interesante, bueno, baixo moitísimos puntos de vista, intestinal sobre todo, pero tamén por os aceites bons que ten. Temos aquí as sementes de cáñamo, que dan moitísima enerxía, e igual que lle pasa ao guisante, o cáñamo suele formar parte de moitos dos complementos proteicos dos deportistas. Eso quere decir que realmente ten moita proteína, non? Vale, imos pasar aos elaborados. Eu non son moi amante dos elaborados, pero para facer este vídeo comprei máis do que suelo comprar. Hai moitísimos preparados e, bueno, o máis básico podería ser o tofu natural. O tofu natural, que é branco tirando a crema, podemos incluso conxelar, este xa o encetamos hoxe. Eu normalmente fago-yo na casa, pero como me sai moi suaviño, uso-yo como se fose un queixo natural para o almorzo. O tofu aparece de moitas maneiras. Podes atopalo, por exemplo, afumado,
Este é un poquinho máis escuro e ten claramente bueno, sabe casi a queixo afumado, sí? Ao fin e ao cabo, o tofu non é outra cousa que un queixo de soia, máis ou menos curado, máis ou menos fresco, non? Máis ou menos firme, non curado. E logo, pode aparecer tamén combinado. Por exemplo, aquí temos un tofu con seitán. Cal é a diferencia entre o tofu e o seitán? O tofu é un queixo fresco feito de soia, feito con leite de soia. E o seitán, en cambio, é unha pasta que se fai cociñando trigo con gluten, aínda que hai receitas tamén de seitán sen trigo. Outro produto típico é o tempe. Tempe ou tempé. Algúns dos produtos son fermentados, co cal aportamos tamén pois outras cepas de fungos bos á nosa dieta. Temos aquí un seitán puro, o sea que isto non ten soia. É especialmente interesante se sueles consumir moito pois soia texturizada ou leite de soia. Non recomendan estar todo o tempo insistindo ca soia, non? Incluso hai xente que non a pode tomar, entón pois ten este recurso do seitán. O tempe sí que é feito de soia o típico, pero pódese facer tamén tempe de garbanzo, o sea que por eso que non quede. E logo temos aquí que parece tamén, sí, parece como se fose tofu ou así, pero en realidade está feito con quinoa. Bueno, realmente nunca o comín. Parecen unha especie de hamburguesiñas, que así simplemente xa polo aspecto debe ter moita fibra. Eu que sei, eu son máis partidaria de facer estas hamburguesas na casa, sempre cas miñas propias fabas ou as da miña mai, pero para un apuro pode estar ben. Últimamente falábanme dun rulo doutro supermercado, este comprei nun hipermercado, e teño que dicir que está realmente bo. É verdade que é un sabor que inicialmente é moi atractivo porque é máis forte do que suelen ser os nosos pratos, pero tamén é certo que a min polo menos chega un punto en que me cansa. E bueno, temos todo tipo de produtos, non puiden comprar todo obviamente porque me arruino, pero aquí temos por exemplo unhas croquetas de boletus. Vedes ese símbolo que indica que é vegano, porque moitas veces cando lle das a volta vas mirar os ingredientes, agora está moi de moda poñer veggie, pero veggie simplemente quere decir vegetal, quere decir que ten unha alta porcentaxe de elementos vegetais. E cando lle das a volta vas a mirar e ponche que pode ter ovo, ou que ten ovo, que ten leite, que ten, bueno, moitísimo cuidado, a xente alérxica pode ter incluso moitas veces froitos secos, como sabedes, non? E aquí temos unhas hamburguesas que son de soia, de novo. As da soia úsase bastante, hai que decir, e logo ten tamén xudías, etc. Isto é facilísimo de facer na casa, de verdade. Unha vez que lle pillas o punto da consistencia, é facilísimo facelo na casa, sobre todo se o metes ao forno, que non require que quede tan firme como se o tes que poñer á plancha, non? E deixei para o final un produto que para min, bueno, estaba esperando probalo porque o ir a falar dil é bastante novidoso, por lo menos aquí, e chamase Eura. Isto é un produto feito a base de soia, é 100% vegetal. Tamén pon aí pois alto contido, a ver se o consigo enfocar, en proteínas, ferro e vitamina B12. A ver, a B12 normalmente tomamos suplemento dela, pero bueno, pois está ben en atopar cousas que a teñen xa incorporada. Cal é a desventaxa? Vamos ver, aquí hai un problema económico, claramente. O sea, se tú cociñas a túa quinoa, ou as túas lentelliñas, ou cociñas mesmo a soia que cunde moitísimo, económicamente estás bueno, pois ben, dentro do que é un prezo normal do prato dun día calquera, non? A pasta xa dixemos que é bastante máis cara, pois. E logo todos estes produtos, pois obviamente o máis sinxelo que é o tofu simple, natural, é o máis barato, anda sobre 2 euros e algo. Este xa é un poquinho máis caro, pero non moito máis.
O tempe non é barato, pero cando o fas na casa entendes por qué, porque realmente é moi traballoso. Un rulo destes, é certo que pasa, a ver, nun supermercado máis barato que eu teño collido, pois collino a menos de 4, este está casi a 5 euros. Pero é certo que cunha cousa destas fas pois para 2 persoas 4 comidas tranquilamente, se o acompañas de algo máis, non? Logo, pois as hamburguesas non é que sexan moi caras, pero claro, fas só unha comida. E o máis caro é isto, que ainda por riba é o que menos me gusta. Só comprei agora repetín para poñelo no vídeo, pero se botas de menos a carne, este é o teu produto, está claro. É moi caro porque fixadevos que aquí pon para 2 persoas, pero como non lle poñas un montón de pasta ou de arroz ou do que sexa, con isto realmente non se come. Vamos ver canto é realmente. Mirade, son, o sea, isto come ben unha persoa sola, non? Penso eu. Pois isto é o que vos quería ensinar hoxe. Hai outros produtos, claro, pero como vedes non hai ningún problema en conseguir a proteína sen comer carne. Espero que vos fose útil e que incluso sendo vegana ou vegetariano haxa aquí algunha novidade e que disfrutedes dela. Eu esta noite creo que vou comer algo desto. Pois non sei, probablemente me vou decantar por estas que non as coñezo e cunha boa ensalada xa quedo ceada. Que aproveite!